Aínda que apuntaba mal tempo, finalmente aguantou, polo que non había excusa para non achegarse á feira de San Marcos, que se celebrou como é costume na esplanada de San Lázaro. Centos de veciños non só de Noia, senón tamén de toda a comarca, atraídos por esta lonxeva tradición, achegáronse a vivir esta festa, unha das máis populares das que se celebran na contorna. Eu desde que era niniña que ainda non tiña uso de razón, o día de San Marcos era cando baixaba, era festa. O día máis grande. O día máis grande, sí. Pues muy bien, hay mucha gente, está divertido, los caballos son preciosos y muy bien. A Viana San Marcos é como sempre, unha festa única, unha feira única, vamos, para min. Creo que podemos facer un balance positivo e tamén eran moitas as actividades, tanto en horario de mañán, tarde, noite, e creo que esa gama de actividades pues, permiteu que a maioría do público pues, tivese algún espectáculo ou algún evento do que poder participar e no que entendo que se sentiron a gusto. Sen dúbida, un dos maiores atractivos foi a tradicional feira cabalar. Durante toda a xornada da mañá desenvolvéronse concursos morfolóxicos e exhibicións de doma. Si, a ver, hai moitísimos concursos, hai máis de 25 tipos de concursos, de andadura, de doma, bueno, hai moitos, teñen os premios todos os concursos, máis de 5.000 euros en premios. Ben é certo que a maioría da xente non ven polo premio, non? Que son premios pues, de 150 euros máis premio, senón que é xa unha tradición que acudan a, como che digo, a todas as feiras que hai en Galicia. Hai como unha liga, digamos, bueno, pois a verdade é que todos veñen de todos os sitios. De feito, acabo de falar con un señor que viña de Mondoñedo, que tiña 90 anos e que leva vindo máis de 50 anos aquí, e son cousas que che emocionan, que che sorprenden, non? A exposición de maquinaria agrícola complementaba a feira cabalar, que estivo moi concorrida e animada, e na que non faltou tampouco polvo. No, non me perdo, isto non me perdo nunca, nunca. O viño está bo, o polvo está bo. E despois o día, polo momento, vai aguantando ben e tamén o pasamos ben. Pero a pesar de que hoxe era o día grande, as celebracións non rematan aquí, posto que a próxima fin de semana terán lugar tamén varios concertos para despedir as festas do San Marcos como se merece. Que viva San Marcos de Noia! Vinde todos a Noia! E vinde comer o pulpo! Todos!